Ola, como estades? Quería hoxe amosarvos como usar unha ferramenta verdadeiramente moi útil que eu emprego constantemente porque é das poucas ferramentas que hai gratuítas mm, que nos permiten coa versión gratuita facer prácticamente calquera cousa, non? E si como a min sodes un pouquiño negados con problemas con programas de deseño como GIMP ou Photoshop, etcétera, non? Pois Canva, esta ferramenta, é perfecta para vos, porque é moi intuitiva, apenas fai falta ter coñecementos de deseño, porque cos modelos que nos dá e a capacidade que ten de personalización de todos os seus elementos, non? Podemos facer, como digo, todo o que queiramos. Vamos a probar hoxe a facer para que vexades un dos usos posibles, non, que lle podemos dar. Vamos a probar a facer unha portada para o noso curso de Moodle con esta ferramenta, de acordo? Por exemplo, para que vexades a que me refiro, unha portada para un curso como os que tedes mesmo no PFI, non? Falo desta, por exemplo, non? Todos estes elementos que vedes aquí esta portada están feitos coa ferramenta Canva. Poñovos outro exemplo no curso de visibilidade tamén fixen coa ferramenta Canva tanto a portada, vedes a imaxe de portada, como os banners que van sinalizando cada un dos módulos. Eh, si se minimizamos os bloques, vedes que a portada é bastante máis ampla do que parece nun principio, non? E leva, pois, bueno, distintos logos, unha imaxe de fondo, o logo en grande da UDC con transparencia, etc. Todo isto pódese facer con Canva. Non? Vamos entón a ver como sería iniciaríamos, bueno, tedes que ir simplemente a www.canva.com e registrarvos, non? Como sempre, con un correo electrónico ou coa vosa conta de Facebook ou de Google. Eu, como xa teño conta, iría directamente a acceder. Metedes os vosos datos e accededes. Ben, aquí, con este é o panel de inicio. Eu, como teño moitísimas cousas feitas con isto, vedes que fago prácticamente todo, non? Desde presentacións ata as cabeceiras dos vídeos, pósters, infografías, bueno, eu teño feito aquí de todo, non? Aquí tedes e desplegades todas as posibilidades que dá a ferramenta, vedes? Podes facer presentacións, post para as redes sociais das que vos dá directamente o tamaño exacto que teñen que ter, ves? Pinterest, Twitter, cada rede social ten uns tamaños determinados, non? E aquí xa vos trae exactamente o tamaño que precisades. Podedes facer documentos como presentacións ou mesmo documentos A4. Eu utilizo ás veces este, por exemplo, para facer as portadas, non? Dos documentos en tamaño A4. Bueno, para facer a portada do noso curso de Moodle podemos elixir varios. Aquí tedes, por exemplo, esta portada para evento de Facebook podería nos valer, aínda que nos ia quedar un pouco escasa. É mellor unha cousa, por exemplo, como esta de 1200 de ancho para que cando minimizamos os bloques, como fixen eu antes, non quede demasiado con pouca calidade a imaxe, non? E se poda estender sin problema. Pero de todas as maneiras que saibades, eu agora vou usar esta, non? Como exemplo, pero que saibades que tedes a opción se ningunha destas dimensións vos convence ou vos acorde ao que precisades, vades aquí a usar dimensións personalizadas e dadeslle o ancho e o alto en píxeles exacto que queredes, non? Dadeslle a diseñar e xa estaría. Eu agora vou usar a que vos acabo de dicir, non? Para ir máis rápido. Entón, abrimos unha e vades a ver que aquí xa nos dá bastantes modelos que podemos usar si queremos, non? Todos estes modelos que, como vedes, son gratuitos. Entón, eu non tería máis que coller algún deles porque pódese personalizar absolutamente todo, non?
Así que, para que vexades un pouco como iría, pois simplemente, como vedes, pois, aquí consta dunha imaxe, un fondo e unhas letras, non? Eu esta imaxe, se quero, podo eliminala, dándolle a un simboliño de papeleira que aparece aquí ao lado, que mellor non o vedes, pero está aí, non? Entón, eu eliminaría esa imaxe, por exemplo, e se eu teño unha imaxe propia miña, pois porque a ferramenta permite tamén subir o que vos queirades, non? Desde o voso PC, e entón eu, por exemplo, non teño máis que arrastrar e poñela aí. Vou a poñer como, imaginadevos que eu son da Facultade de Dereito, vale? Para usar un exemplo concreto, eu vou a ser, non sei, profesora de Dereito Penal, por exemplo. Entón, collo esta imaxe que tiña aquí da Facultade de Dereito, xa digo, arrastro, e agora vedes que podo aquí desplegar, bueno, usar o tipo de letra que eu queira, vamos a coller, por exemplo, esta, e vamos a poñer aquí, pois non sei, curso 16-17, por exemplo, colocámoslo onde queiramos. Si vemos que a imaxe resulta un pouco forte demais, podemos manexar, pois, alterarlle un pouquiño a transparencia para que se vexan máis as letras e non tanto a imaxe, non? Por exemplo, podo aquí poñer, pois non sei, o nome da asignatura, Dereito Penal 1, por exemplo, non? Algo así. Pero o mellor o que me interesa é que a portada leve as cores da miña facultade. Pois collo a ferramenta Colorcila, da que vos falei xa nalgún tutorial, para poder coller a cor que me interesa. E entón, desta forma, collo, pois, por exemplo, este azul exacto que necesito, non? Para que teña a apariencia de... Copio o código de cor, volvome a Canva e dígolle que o fondo o quero, pois, da cor exacta, dándolle aquí a máis, pego aí o código, vedes? Xa tería o azul de fondo que necesitaría. Entón, para que se vexan as letras, vou aquí e cambio a cor, poñolle un color clariño, así, ou podo tamén, por exemplo, poñer as letras da outra cor que ten a páxina, non? Activo o Colorcila de novo e capturo, pois, a cor rosa que teño na páxina. Vale? Copio o código e a esta letra, coa letra seleccionada, vou aquí, que é o que delimita a cor, máis, e pego aí o código. Xa teño a cor rosa que eu preciso, pero voulle dar un pouco máis de tamaño, paseime, un pouquiño máis de tamaño, 36 e demais, por exemplo, e agora poñeríalle outro texto aquí para poñer o meu nome. De novo, como sempre, non? Podería poñerlle o tipo de letra que quixera. De acordo? Entón, unha proba simplemente para que vexades todo o que se pode facer. Podemos facer calquera outro modelo, vedes aquí apareceronme xa o fondo porque o teño delimitado, pero bueno, tedes moitísimos elementos posibles, non? Cuadrículas, marcos, formas, fotos gratuitas que podedes, se non tedes unha voz, podedes collelas aquí, liñas, ilustracións, iconos, hai, bueno, unha morea de cousas para poder personalizar absolutamente, non? Como vos queirades. Por iso digo que, bueno, iso é, pois, a creatividade, digamos, de cada un, non? Xa de vos, eu, por exemplo, podo tamén poñerlle un marco destes, o mellor, non?
para que vexades outra opción, non? E utilizar pois a mesma imaxe para poñer aquí de fondo, non? E quedaría así. E aquí pois engadirlle o texto que eu queira, non? De acordo? Agora vamos a usar esta que é a primeira que fixemos, por exemplo, e teño varias opcións. Podo, mirad, opcións de descarga, podo descargalo como JPG, como PNG, como PDF. Eu agora vou no descargar como PNG para poder metelo no meu Moodle, vale? E en lugar de descargar todas as páxinas que a segunda tengo sen rematar, podo descargar únicamente a primeira, non? Que é a que me interesa agora. Entón, pulso primeira, doulle a descargar e teríamos xa o noso deseño preparado para incluílo no noso curso de Moodle. Para que vexades como queda. Isto podemos fechalo xa. Ben. E así quedaría a nosa portada, vedes? Eu agora vou agardar para poder metela no meu curso de Moodle. Ben, xa ten aí. Agora, para que vexades como queda en Moodle, abro un curso calquera dos que teño de proba. Este, por exemplo, que penso que non ten ninguna portada. Ben, entón, iría aquí, activaría edición e, por exemplo, nesta primeira sección, editaría, vale? E aquí vou a introducir a imaxe. Tamén podería facelo como etiqueta, non? Iría a abrir unha etiqueta e introduciría aí. Elixo o ficheiro que eu deixei no meu escritorio. Aquí está. Envío. E aí estaría a miña portada. Vou inserir. Non? Gardo os cambios. E así quedaría a portada no meu curso de Moodle. Vedela? Como digo, ao facelo neste tamaño, vedes que, aínda que teña os bloques contraídos, vese perfectamente en grande sin que quede pixelada a imaxe. De acordo? Así que espero que vos sexa moi útil esta ferramenta. Vémonos no próximo tutorial. Un saúdo.